Noia aposta por un Nadal único con E Nadal en Noia. Mercados, música, animación e moitas sorpresas. Moitos personaxes como Papá Noel, o Grinch ou o Apalpador sorprenderán a vila coas súas visitas. O Concello de Noia presentou hoxe o seu programa de Nadal 2025, baixo o lema E Nadal en Noia, que inclúe un calendario de actividades pensadas para dinamizar a vila e ofrecer lecer para todos os públicos. O Concello de Noia vaise volcar co Nadal e con toda a dinamización e con toda a programación do Nadal. Creo que son unhas datas moi importantes. Noia ten que recuperar ese aspecto comercial de funcionamento da hostelería nas rúas, ten que recuperar esa animación e entón vamos a facer un esforzo importante para apoiar tamén, como dixen, a economía do pobo, principalmente neste caso a hostalería e o comercio. A gran novidade deste ano será a primeira edición do Mercado de Nadal, que ocupará o casco histórico cunha oferta de artesanía e postos de alimentación na Alameda do 18 ao 23 de decembro. Haberá tamén animación polas rúas e a visita de personaxes como o Grinch, o Apalpador e Papá Noel, que recibirá aos máis pequenos na Praza do Tapal. Hai 3 puntos centrais que son na Alameda, onde vai haber unha parte do mercado navideño, principalmente dedicado a cuestións de alimentación. Logo outra parte do mercado navideño no Tapal, onde tamén vai estar dedicada a agasallos e decoración e demais, e outra que vai estar ubicada a casa de Papá Noel. A música local tamén será protagonista, con concertos no palco da música e actuacións da banda de música municipal e do Consello. Ademais, Noia celebrará o fin de ano cunha festa na Alameda pola mañá e unha gran festa na Praza do Curro, animada pola Disco Chocolate. Temos, toda unha programación que vai encher as calles de dinamismo e de espírito navideño, non? Algúnas delas son moi innovadoras, como por exemplo as precampanadas do día de fin de ano, a festa de fin de ano no Curro, a casa de Papá Noel, o mercado navideño. Pola súa banda, Papá Noel tamén visitará todas as parroquias e a tradicional cabalgata de Nadal terá un papel destacado. Rematará ca cabalgata de Reis, pola cal vamos a facer de novo outra vez unha aposta importante. Noia tiña unha cabalgata de Reises moi potente, onde había xente de outros municipios que viñan a vela, nos últimos anos se estaba perdendo, e vamos a facer unha aposta por intentar recuperar de novo esta calidade e esta afluencia de público que tiña a cabalgata de Noia. A programación completa xa está pública e o Concello anima a veciños e visitantes a unirse a este Nadal chío de ambiente, tradición e esperanza en Noia.